Neste experimento imos preparar carbonato cálcico mediante unha precipitación. Tamén nos imos familiarizar coa técnica de filtración ao baleiro e co secado dun precipitado. En primeiro lugar, imos preparar dúas disolucións de sales solubles en auga, como son o carbonato sódico e o cloruro cálcico. Coa axuda dun vidro de reloxo vou pesar nunha balanza. Cinco gramos de cloruro cálcico. Taramos e pesamos os cinco gramos. Imos disolver o cloruro cálcico en 100 mililitros de agua destilada. Botamos o cloruro cálcico nun vaso de precipitados de 250 e engadimos 100 mililitros de agua destilada De seguido pesamos na balanza 5,3 gramos de carbonato sódico Imos disolver tamén o carbonato sódico neste caso en 50 mililitros de agua destilada Pasamos o carbonato sódico a un vaso de precipitados de 100 mililitros e engadimos 50 mililitros de agua destilada Unha vez perfectamente disolvidos os dous sales, o de cloruro cálcico e o de carbonato sódico, imos quentar a disolución de cloruro cálcico a uns 50 grados centígrados nunha placa calefactora. Ao chegar aos 50 graus, engádese a disolución de carbonato sódico sobre a primeira removendo. Vemos como case instantáneamente se forma carbonato cálcico. O carbonato cálcico é moi insoluble, por eso está precipitando, e ese feito a súa insolubilidade pois tamén permite que a reacción transcorra cara á dereita, cara á formación do carbonato cálcico, debido ao principio de Le Chatelier deixamos a refriar a mestura na que se formou o carbonato cálcico e unha vez a temperatura ambiente imos proceder a filtración. A filtración a baleiro sérvenos para separar o sólido o precipitado que se formou o carbonato cálcico da disolución acuosa. Nesa disolución acuosa teremos cloruro sódico en disolución. Para facer a filtración a baleiro podemos utilizar un quitasato e un funil Buchner, como que temos aquí, ou un quitasato e unha placa. Neste caso, imos a empregar este, este montaxe da placa que temos que suxeitar coa axuda dunha pinza a un soporte. Para a filtración a baleiro, imos a empregar unha bomba de baleiro. Unha bomba de baleiro vai nos facer valeiro por algunha das tomas. Conectaremos unha das tomas ao quitasato. E filtramos. Lavamos repetidas veces con auga destilada. Estos lavados axudan a arrastrar os restos de cloruro sódico que puidésemos ter. O carbonato cálcico quedouse na placa, o sólido quedou na parte superior da placa. Mentre es que no quitasato vemos a disolución de cloruro sódico. Unha vez seco, pesamos o carbonato cálcico formado, pesámolo nunha balanza. Neste experimento obtivemos 4,3 gramos. Este é o valor que vamos a utilizar para os cálculos deste proceso, donde tenemos que ter en conta tamén o reactivo limitante da reacción.